Bueno, pues sí, nos vimos da Asociación Artificial. Ven, este sábado por fin chega a data, a gran data na que le vamos traballando os outros 364 días do ano. E iso, bueno, que eu tiña pensado facer unha introducción antes de que os compis debullen un pouco máis o programa, pero bueno, fixo vostede xa prácticamente. Seguramente que tú faz moito, moito mellor. Bueno, pois, pues, fixo que non pasa nada. Así que, iso, pensa que somos un festival voluntario, de voluntarios, aquí ninguén gana nada máis alá do cultural, non? Sí que é verdade que non temos ningún tipo de complexo a hora de programar, e intentamos traer cartel. Eu penso que este ano e os últimos anos, bueno, dende sempre prácticamente, tivemos un cartel a altura de eventos que se fan a nivel profesional, a nivel cunha empresa detrás que programe, que ten os seus contactos. Pois nós, dende a nivel voluntario, sempre conseguimos, eu penso que este ano un ano máis, conseguir unha programación que non deixa nada que desexar aos grandes, feita dende abaixo, feita por mocidade da vila, que, bueno, que a veces as ganas e a forza, pois, consíguese o que outros tamén igual teñen máis fácil coa cuantía económica. Pero, bueno, estamos moi orgullosos desta 12ª edición, desta Romería Festival, non? Porque é durante todo o día, esta idea, que poden vir familias, poden vir pues, juventude, poden vir queira, poden vir os veciños da Madalena, que son, bueno, un